momento, por favor. Ben, moi boa tarde, señorías, vayan ocupando seus escanos, por favor. Ben, moi boa tarde. Reiniciase a sesión co punto 7 de interpelacións eh, coa do Grupo Parlamentario da Alternativa Galega de Esquerda por iniciativa do señor Fajardo Recouso sobre as medidas do Goberno Galego para evitar a deslocalización da industria conserveira. Para formular a interpelación, ten a palabra don Juan Manuel Fajardo Recouso. Nada, no, disculpa, porque me traes papel papel. No te... ¿Qué pasa? ¿Y qué problema hay? Bueno? Por favor, fagan o favor, señor, señor Fajardo. Cando o sea, que ira pode vostede comenzar. Non xa dice que fagan favor, o favor e no. que comencen. Vamos a no comenzar a tarde problema. tranquilamente. Bueno, eh, boa tarde Boa tarde a todos eh, O señor Román me interpela sobre a presenza ou non de parlamentarios Bueno, a mí me gustaría tamén que se explicara o porqué de que onten non se interrumpiu a sesión E ao mellor é que había intención de acabar o temprano Porque parece ser que xoga un equipo de fútbol pola noite A mellor ten que vir con eso Porque nos non temos explicación e non teríamos problema de estar aquí hasta a hora que fora Eu o digo porque a mí me pareceu tremendamente estrano de onte, E non o compartía, pero se si o señor Román quere que falemos deso, de falamos. Pero o que me trae aquí agora é unha cuestión eh, moito máis seria e importante que é a desfachatez do goberno do Partido Popular, a súa ineficacia e como está amparando políticas ilegais e actitudes ilegais das conserveiras en Galicia. Non fixémonos o día, xa unha proposta que foi aprobada por unanimidade neste Pleno donde se trataba de garantizar, e se decía así, que a Xunta de Galicia iba a facer todo o posible para garantizar de forma efectiva os postos de traballo na Conserveira Cuca. Bueno, pois a Xunta de Galicia non só non fixo nada, sino que foi imprescindible para que eh, a Conservera actuase de forma ilícita, ilegal. Non solo foi imprescindible, sino que colaborou coa empresa para desmantelar a industria. E eso non nos parece tremendamente grave. Nos gostaría que o a consellera dixese aquí cal foi esa intervención, por que permiten actitudes ilícitas da conserveira e, ademais, que nos explique a actitude e a actividade do señor Samuel Juárez eh, neste sentido, que tamén foi bastante lamentable. En primeiro lugar, o primeiro que llevou a xixir é que obriga a empresa a cumplir a sentencia do xulgado número 2 de Pontevedra, que obriga a readmitir no seu posto de traballo ás traballadoras e que empecen a traballar nas condicións que tiñan con anterioridade. Por certo, Vostede me dixo aquí que non podía facer eso no seu momento porque vostede respetaba a legalidade. Bueno, pois pues a legalidade dice a día de hoxe que no seu día a empresa vulnerou os dereitos das traballadoras. E máis, dice que a empresa non tiña ningún interese en trasladar as traballadoras, senón en poñerles na tesitura de que abandonasen elas a seu posto de traballo. O di a sentencia da Suiza, que dice de forma clara que a empresa, sabendo que o traslado era máis de 50 kilómetros, a unha localidade, o grove, Dende non, a que non hai servicio público dende de Vila García de Transporte, claro, neste país tan moderno que temos, non hai servicio público entre dúas localidades a 50 kilómetros. Que horario de traballo empeza a 6 da mañan e, polo tanto, imposible acudir, a propia sentencia dice que o que perseguía a empresa é que as propias eh, traballadoras abandonasen o seu posto de traballo. Bueno, pois pues foi consentido, amparado e cómplice necesario a Consellería e o Delegado de Goberno. Eu vou a preguntar agora que vai a facer vostede con iso. Vou obrigar a empresa a que cumpla a sentencia, pero digo máis. Seguimos esperando a resposta sobre aquelas famosas axudas e a que maquinaria correspondían esas axudas. Porque a empresa desmantelou a maquinaria que servía para a producción e hai axudas vencelladas a maquinaria e non sabemos a día de hoxe a que maquinaria correspondían esas axudas e, polo tanto, cuáles se podían modificar e cuáles non. E vostede dixo que había feito unha pregunta en no ese sentido, que tiña esa información. Espero que hoxe nos dé aquí esa información con detalle. Pero eu tamén quero dicir unha cuestión que é tremendamente grave. O delegado do goberno ten que dimitir de forma inmediata pola súa actitude nesta conserveira. En unha entrevista con este portavoz e o señor Beiras, dixo que había actuado, recordamos, colocando inhibidores de frecuencia en Vila Xoan, deixando as traballadoras eh, totalmente eh, sin saída na rulot que tiñan na porta da fábrica impedindo a circulación libre de persoas e vehículos no propio Vila Xoán, para que a empresa desarticulase a súa método de fabricación e dixo o señor Juárez que o había feito porque había acudido o amparo da empresa. Hai unha sentencia que dice que eso non se pode haber feito. Que vai a facer ahora o señor Juárez? Vai a abandonar por amparar actividades ilícitas? Nos lle dixemos naquel momento que non era de recibo que hubiera axudado a unha empresa cando sabía que había un proceso judicial que podía determinar precisamente o que estamos falando agora. Exactamente o contrario. Que a empresa non se podía desmantelar, que si teñen que volver ao seu posto de traballo, resulta que no seu posto de traballo non están as máquinas, e que iba a facer? Dicía que, claro, non sabía, que non había preguntado. Esa actitud irresponsable obriga de forma inmediata a seu cese fulminante por parte do goberno do Estado. Pero non só por eso, porque para amparar unha empresa que cometeu unha ilegalidade, vulnerou os direitos fundamentais das traballadores impediu o seu libre acceso á rúa, impediu que veciños de Vilaxoán saíran das súas casas para axudar a estas traballadoras. E non só eso, senón que utilizou a represión de forma brutal coas traballadoras e cos sindicalistas que as lisa topaban. Nos creemos que unha persoa que utiliza os corpos de seguridade do Estado para reprimir a traballadoras que teñen dereito, para permitir unha ilegade, legalidade manifesta dunha empresa e que, ademais, extorsiona os que defenden as traballadoras, ten que dimitir de forma inmediata. E vou a poñer un exemplo. Nestes días chegaron sancións con cantidades importantes a sindicalistas por ese día non terse identificado as portas da fábrica. O señor Juárez sanciona a sindicalistas dicindo que non se identificaron as portas da fábrica. Un deles, un sindicalista das Comisións Obreiras chamado Xan Caneda, lle chega unha sanción por non identificarse. Fíjense vostedes de que forma tan evidente non se estaba identificando. Só lle faltou poñero de na boca e vostedes os sancionan. Ante esa actitude represora que se ve nesta imaxen, Ante esa actitud de vulneración de dereitos para que unha empresa faga o que dé a gana coa súa fábrica, nos esperamos unha reacción contundente da Consellería. E se si non é así, vostede non é digna de ser Consellera deste país. Porque usted en vez de defender as máis de 100 trabajadoras que si quedan sin posto de traballo pola súa complicidade e por unha empresa que o único que quere, como di unha sentencia, non o di a alternativa galega de esquerdas, eh despedilas de forma gratuita porque sean incapaces de desplazarse a 50 km para traballar, ese sentido, se si vostede non actúa, garantiza a reincorporación inmediata das trabajadoras e a continuidade dos postos de traballo, vostede non é digna de continuar. E non é digna porque vostedes, o seu grupo, apoiou unha proposta para que eso fose así. E cal foi a súa acción? Nada. Non fixeron absolutamente nada. Se hubiera que sair a defender a empresa, se hubiera que sair a defender ao multinacional, ou incluso aos banqueiros que nos roubaron, aí sí que saen inmediatamente prestos a defenderlos. Cando hai que defender a traballadoras, aí non. Aí deixan que as boten o paro, o desemprego, que non cobren, non fan nada. E cando teñen unha sentencia, dicen, no, hai que esperar a ver que pasa o final do todo o proceso judicial. Nos despedimos inmediatez e lle decimos, vai a permitir vostede que no futuro se sigan dando ese tipo de circunstancias de externalización de servicios, de traslado de producción ao exterior. Vostede é consciente como consellera do ramo que neste país está destruindo emprego de unha forma brutal na conserva porque as empresas xa non transforman en Galicia, sino que o único que fan en Galicia é empaquetar producto foráneo. Que vai a facer vostede para que o emprego na conserva non se perda por culpa desas de políticas industriais que o único que fan é vender en todos os stands de todos os supermercados de Galicia produto como que se si fora da Rías, que non é da Rías, e vostedes o sabe, porque así ten notificación dos productores deste país. Que van a facer vostedes? Que van a facer vostedes agora cando a Unión Europea aprobe os novos tratados con países asiáticos, como pasou con Chile, que van a reducir a producción deste país nun 60% e tamén o de emprego un 60%? Cal vai a ser a súa actitude? Non xa trasladamos a este Parlamento esta situación. Creo que hai unha verdade moi importante. E creo que vostedes deben de actuar. Deben de actuar ante unha empresa que vulnera dereitos, que ten o descaro de ir a un xulgado a decir que trasladaban as traballadoras porque na bella factoría o peixe se cocía a ollo. Unha empresa con este descaro non merece o amparo da xunta de Galicia. Non merece que vostedes respeten a súa ilegalidade para ir contra que ten dereitos lexítimos do seu posto de traballo, que son as traballadoras de Conservas Cuca. Como é vostedes que non teñan nin, que non lles caia cara de vergonza por haber defendido unha empresa pirata en vez de defender as traballadoras que empezaron a traballar neste posto de traballo aos 15 anos e agora que teñen 55 queren ser expulsadas por unha empresa que non quere pagar un peso. Cale a súa actitude? De verdade que eu pensei que tiñan e alma, pero teño claro que non é así. Non é así porque é incomprensible a súa eh, actitude continua de defensa do indefendible, que son os poderosos frente a quen non se pode defender. rematando. Pero, ademais, lle insisto en que vostedes, como Xunta de Galicia, como Goberno, e este Parlamento tamén, porque foi vulnerado, digamos que a súa representatividade, teñen que pedir explicaciones ao señor Samuel Juárez. A parte do seu inmediato, o señor Samuel Juárez comprometeuse a remitir a esta Cámara un informe sobre a actuación policial daquel día, ese día onde se vulneraron directos fundamentais. Ese informe non chegou a esta Cámara. E, polo tanto, unha persoa que incumple compromisos, que defende actitudes ilegais, que busca fantasmas donde non as hai, criminaliza organizacións democráticas mentre permite que empresas vulneren direitos fundamentais, non pode continuar neste país exercendo unha labor tan importante como é a seguridade pública. Por que? porque neste país o que vai a facer falta é un delegado do goberno que nos defenda das actitudes fascistas do actual delegado de, goberno. De bueno, moitas gracias, señor Fajardo. Tenga a palabra a consellera de Medio Rural de Don Mar. Moitas gracias, señora presidenta. Señorías, señor Fajardo, moi boas tardes. Acudo hoxe de novo a este Parlamento para dar resposta a esta interpelación sobre un tema que foi profusamente tratado nesta Cámara e no que creo que a Xunta, logo de ter adoptado todos os pasos á iniciativa propia e por conta, por moito que digo, señor Fajardo, de todos os acordos de impulso xerados neste pleno e nas comisións competentes, pouco máis pode facer. Tanto é así que mesmo despois de que a xustizia se pronunciase sobre o ere plantexado pola empresa que adquiriu a planta de cuca en Vilaxoan, creo que pouco máis queda que engadir sobre a cuestión, salvo su liñar, como non podría ser doutro xeito, o respecto total e absoluto por a decisión xudicial. Ainda así, reiteramos a nosa postura de defensa pechada do emprego e da produción conserveira en Galicia, así que, como daremos conta das actuacións levadas a cabo neste asunto. Digo que non é inconveniente reiterar aquí as teses que vimos mantendo neste asunto por canto isto supuña de apoio á continuidade de emprego e á produción de cuca. Mas tenme que permitir que su liñe que a resposta a primeira das preguntas figurabase en su lato na intervención do vicepresidente do goberno o pasado día 24 de abril. Digo que figuraba porque nesa data produciuse un feito nesta Cámara do que vostedes aínda non deron cumpridas disculpas, o que non é óbice para que no respecto ás galegas e aos galegos e ás outras forzas deste Parlamento eu de reiteración aquela resposta. A respecto da intervención policial do día 11 de abril, teño que decirlle que esta non foi acordada pola Xunta nin é de competencia da Xunta, Vostede acusa a este goberno dunha actuación que corresponde a outro nivel administrativo. Ainda así, direille que neste e en calquer outro asunto, a misión das forzas e corpos de seguridade non é a de posicionarse, nin a de defender, nin a empresa, nin os traballadores. A labor destes funcionarios públicos é aplicar estritamente a lei. O 9 de abril a empresa denunciou na Comisaría de Policía de Vila García a imposibilidade continuada de acceder á nave da súa propiedade, un acceso obstaculizado que impedía a normal actividade empresarial, co presuicio económico que iso comporta, así como o traslado da maquinaria ao novo centro. Ante esta situación, Señora a policía deu traslado desta denuncia ao xulgado correspondente. Finalmente, a intervención produciuse o día 11 de abril, co obxectivo de restablecer a legalidade e, consecuente, e consecuentemente, o normal acceso á planta. A partir de aí, a valoración do alcance e dimensións deste operativo policial, en concreto, de tres minutos de duración e sin incidente violento algún, como así relatan diversos medios de comunicación, lóxicamente lle compete o goberno de Estado. O que si sí está claro e que o seu grupo está no seu dereito de denunciar ante os tribunais o que lle parezca oportuno. En este caso faltaría máis, como corresponde a un estado democrático. Temos que ter en conta que as forzas e corpos de seguridade protexen os dereitos de todos e actúan en base a criterios profesionais. Son axentes que tamén son traballadores e que merecen todo o respecto. A respecto da súa segunda pregunta, volvo a reiterar que, como as súas señorías recordarán, o pasado Señora 13 Díaz. de febreiro daba conta da intención clara desta conselleira de dar cumprimento ás disposicións emanadas deste Parlamento. Decía daquela, e volvino a reiterar o pasado día 28 de maio, que podía resultar prematuro valorar a decisión da empresa de efectuar o traslado nun momento no que a Xunta de Galicia estaba a analizar De acordo coas normas que regulan o otorgamento das axudas, as condicións das axudas concedidas e a posibilidade de vincular as mermas á permanencia da actividade na actual localización da planta. Apuntaba tamén naquel momento que este goberno, desde as consellerías competentes, promovería todas cuantas xestións atopasen na súa man para garantir a continuidade da marca e da imaxen destas conservas, pero que tería sempre unha premisa fundamental, a defensa e a continuidade do emprego. Non lle falo de intencións, senón dun compromiso formal de desenvolver as gestións necesarias para garantir os postos de traballo, así como a continuidade da imaxen e da calidade da marca desta conserveira. E vostedes, señorías, son coñecedores dese compromiso da xunta. No marco dunha acción coordinada entre as Consellerías de Traballo, Economía e Medio Rural e Mar, mantiveronse diversas xuntanzas cos axentes implicados, cos membros do Comité de Empresa, coa propia firma a través de Anfaco e deuselle curso a petición das representantes do Comité de Empresa para que a xunta mediase no proceso de negociación. En todo caso, tivemos sempre unha salvagarda fundamental que nace no compromiso da empresa de manter todos e cada un dos postos de traballo, Salvado este importante feito, compría dar continuidade á marca, cousa que estimamos cumprida á vista da profusión da publicidade, tanto en espacios públicos como en medios de comunicación, ou de feitos como a promoción da marca en Madrid Fusión, sendo a única conserveira en facelo. Xa que logo, interese por Cuca todo. Interese polas traballadoras de, e traballadores de Cuca todo. Interese por dar cumprimento aos acordos deste Parlamento todo. Tanto é así que recollendo unha terceira demanda deste Parlamento no que se nos pedía que de ter recibido a empresa axudas por parte da Xunta de Galicia que vinculasen a empresa a permanecer na presente ubicación se fixese valer esta circunstancia e en Xaneiro a Xunta, a través da Consellería de Medio Rural e do Mar, realizou unha consulta á Comisión Europea para analizar as cláusulas das axudas concedidas e se existía posibilidade de vincular as mermas á permanencia na, da actividade na actual localización. En pasadas semanas, e tal como sinalaba hai dúas sesións plenarias, viñemos de ter coñecemento da resposta da Comisión Europea na que se sinalaba que, El traslado de actividade productiva se considera como unha modificación fundamental que afecta á invariabilidade e non hai margen de interpretación. En este caso, os importes abonados de forma indebida recuperaránse. A respecto da súa terceira pregunta sobre se si temos algún compromiso coa empresa para permitir o uso da forza e a extorsión sobre as traballadoras, simplemente lle quero dicir unha cousa. ninguna. A Xunta de Galicia solo ten dous compromisos claros neste asunto. Un, coa legalidade vixente e coa aplicación dos dereitos de todos e cada un dos cidadáns das empresas deste país. Outro, coas traballadoras e coa produción de cuca por canto e tamén o compromiso dos acordos deste Parlamento. E respecto desta pregunta, eu lamento, de verdade, a linguaxe que o seu grupo emprega nesta Cámara cunha intención claramente despectiva e penso que impropia deste Parlamento, pero alá cada quen car súas formas de facer oposición. Entendemos, señor Fajardo, que ser competitivos, gañar racionalidade productiva e buscar sinerxias e economías de escala non pode ir en contra do emprego, xa que logo debemos puxar por manter ese escase 12.000 empregos que a Conserva mantén en Galicia, dos cales o 79% son mulleres, e facelo porque se manteñan os niveis de estabilidade, xa que máis do 70% son postos fixos. A maneira de puxar por eles é non só prestar apoio administrativo e institucional, sino tamén orzamentario. Esta xunta fixo e non se pode decir que non houbo investimento para a mellora da competitividade do sector da conserva por parte da xunta. Dende 2009, puxénose máis de 188 millóns de euros á disposición das empresas conserveiras. Digo isto, señor Fajardo, porque non vou entrar en considerar a súa última apreciación sobre a deslocalización, porque entendo que trasladarse de Vilaxón ao Grove é, cuando menos con todos os respectos, unha hipérbole fantástica. Mais nada, é Moitas graça. Ten a palabra para a réplica o señor Fajardo Recouso. Bueno, a verdade é que non podo máis que sentir pena pola insensibilidade da conselleira que dice que é unha hipérbole trasladarse o grobe. Claro, cando se fai en coche oficial non ten problema. Pero lle vou a dicir o que di a propia sentencia, non o dice a Alternativa Galega de Esquerdas. Constantando también que el nuevo horario de trabajo que se establece en la empresa para la factoría de Grove se inicia a las seis de la mañana y resultando acreditado que no existe transporte público que pueda ser utilizado por las trabajadoras para llegar en hora a su puesto de trabajo, es obvio que la empresa está poniendo a las trabajadoras en la tesitura de tener que optar por seguir trabajando con unos costes muy gravosos de traslado al centro de trabajo taxi o bien optar por rescindir su contrato con la indemnización legalmente establecida. Esa es la realidad. realidade. Eh. Para vostedes é unha hipérbole, claro, porque vostedes viven noutro mundo. E eu sinto lástima, pena, porque o seu compromiso co traballo é dicir que, que fixeron cousas. Donde está a primeira intervención coa empresa? Vostedes acaba de reconhecerme aquí que as axudas obligan a que a maquinaria non pudera ser eliminada. Que fixeron vostedes? Reclamaron a empresa a de devolución dos cartos? Reclamaron a empresa que execute a legalidade? Donde está a realidade desa de xestión? Vostedes dice que está do lado da legalidade. Mire... Para estar ao lado da legalidade hai dúas formas. Cando lle din que ten que intervir a policía para amparar unha acción ilegal como foi desmantelar unha fábrica, terá que preguntar cal é a situación. E vostedes, sin preguntar, decidiron que cuatro furgóns da policía retiveran a cuatro ou cinco traballadoras no seu caseto, que se inhibira a frecuencia dos teléfonos móviles, que se proibira o acceso a Viloaxán de calquera cidadán deste país. Ese é o seu eh, respecto pola legalidade? Non, vostedes, cando ten que decir entre unha cousa e outra, deciden sempre polo mismo. Pero eu ponho un exemplo que é ben significativo. Dice o señor Juárez, e me lo dixo a min personalmente, que tiñan que acudir para respetar o dereito eh, de quen chamaba a que eh, non deixaban entrar na no súa casa e nos preguntamos, e vostede comprobou que ese era o titular dos bens? comprobou, por exemplo que ele era o que estaba na razón da legalidade e iso non, non fai falta, por que? eso é como se a min me entran a, eh, a roubar na miña casa, se levan os bens, e entonces eh, automáticamente eu lle digo non, non saían vostedes cos meus bens e ven o señor Samuel Juárez e dicen os ladróns non, non, hai que deixalos circular eh? os bens eu non pregunto de que son aquí hai unha persona que non se deixa circular esa é a realidade desta situación vostedes se puxeron de, man dos ladróns dos que estaban eliminando bens de producción que agora impiden que se cumpla a legalidade que día sentencia? reposición das súas traballadoras no seu posto de traballo o posto de traballo xa non existe Non está a maquinaria A donde van a producir en Vila Xoan se non hai poste de traballo Por lo tanto, vostedes son cómplices, responsables E o que un xa se empeza a fartar É que aquí veñamos de decir que hai compromiso co emprego Compromiso cas traballadoras Pero demostren onde está o compromiso Que actitude, que actividade fixeron para garantizar ese compromiso Nada, absolutamente nada Hai unha sentencia, hai unha resposta da Unión Europea e vostedes que se si están exigindo a empresa? Nada, que siga facendo o que queira. Non respetar a sentencia, estar extorsionando as traballadoras, amenazando con despidos se si continúan na súa labor de reclamar un dereito. E vostedes donde están? Donde está a intervención? Unha conselleira digna de ese nome ante a pérdida de 100 postos de traballo feminino de máis de 50 anos que tuvera un mínimo de dignidade cando menos se presentaría ali a ver que pasaba cando menos iría hasta ali a preguntar, cando menos iría a propia factoría a defender os postos de traballo. Vostedes non, vostedes defenden a fábrica, vostedes defenden a marca, esa mesma marca que vostedes dicen que garantiza o emprego, pero non lee nisiquera a prensa. É que temos unha consellera que nisiquera lea a prensa. Na prensa dos últimos días, a prensa dice que non garantiza o emprego máis alá un ano, O dice a propia empresa. Pero non basta solo con iso. Me dice vostede que a garantía da continuidade da marca e que puxeron publicidade e foron a unha feira en Madrid. Manda truco. Pero cal é o seu compromiso? Cal é o compromiso da empresa? Poñer publicidade. o único compromiso da empresa posible é manter os postos de traballo nas mismas condicións. Fíxense vostedes que para que as empresas, as traballadoras non foran despedidas pola empresa por imposibilidade de acudir ao seu posto de traballo. Mirade, Para chegar a un posto de traballo nunha conserveira a seis no grove, hai que salir de Vila García ás cinco menos cuarto da mañán. Hai que levantarse da súa casa ás 4 e entre todas se teñen que pagar un autobús para poder ir. Esa é a realidade. E vostedes aí que fixeron? Ni siquiera lle xixiron a empresa que facilitase ese traslado. Porque para vostedes, claro, é unha hipérbole ir de Vila García ao Grove. É indigno, é indigno. Eu pediría a esta cámara que eliminasen cando menos un mes os coches oficiais porque viven nunha realidade distinta. Hai que pisar o asfalto, hai que ir alí a ver como se limpia o atún para ver o que é ese traballo. Hai que ir ali para ver o que significa levantarse as 4 da mañan en Vila García para empezar a traballar as 6 da mañan no Grove e volver as 4 da tarde en Vila García. Eso é o que hai que ver. E vostede ni siquiera defende ese traballo, que é un traballo duro, tremendamente insatisfactorio. Gracias, e vostede non. Vostede señor permite Fajardo, que lle esquiten o seu traballo despois de estar ali traballando dos 15 anos. Moitas Insisto, que Fajardo. sinto verdadeira lástima... réplica por... da conselleira do Medio Rural. Gracias, señora presidenta. Señor Fajardo, o que a mí me parece indigno é es eses insultos. O que a mí me parece indigno é es que se intente engañar a quen. Porque, gracias a Dios, Señor estamos nun Fajardo, Estado democrático donde hai unha separación de poderes. Perdón un momento, momento conselleira. Un... Señor Fajardo, vostede non tenga palabra agora. Chamo a orde. Señor Fajardo, non tenga palabra. Bueno, o chamo a orde por segunda vez, que llegue de claro. Señora consellera, tenga palabra. Sí, o único que eu quería decir que estamos nun estado democrático e creo que a base dun estado democrático é a separación de poderes. É imposible, imposible que me digan a min que faga cumplir unha sentencia dun poder judicial que non ten nada que ver conmigo. E hai unha empresa que recurriu esa sentencia e terá que decir o xudgado se manda a ejecutar a sentencia ou se lle dá plazo de recurso á empresa que presentou o recurso. Eu non podo facerlle máis, señor Fajardo. Eu non vou a intervir na justicia. E a vostede, eu non sei se pensa que eu nunca estuve nunha fábrica de conservas. Eu non sei se vostede pensa que a única maneira de defender as traballadoras é ir a manifestarme a porta dunha empresa con eles. Ou se o meu traballo consiste en facer as negociacións cas empresas e no meu despacho a empresa se comprometeu a poñerlle un autobús ás traballadoras e aos traballadores para desplazalos. Pero eh, vamos a ver, señor Fajardo, vostede me está dicindo o que fixen eu e eu estou dicindo o que fixen. E eu estou dicindo o que fixen, señor Fajardo. E eu estou dicindo que pedimos aclaración á Unión Europea e se lle trasladou á empresa a resposta da Unión Europea. E agora o que se vai a facer é comprobar que maquinaria era a que estaba suxeita a esas subvencións da Unión Europea, comprobar que están dentro de Cuca ou non, Claro, hasta cuando tuvemos a resposta da Unión Europea, señor Fajardo, Vostede, a verdade que eu non sei, eh, si pensan que un país se pode gobernar a forza de ahora quero esto, ahora quero outro, hai unha legalidade e hai que cumplir unha legalidade. A empresa Cuca comprou unha empresa Garavilla e son arduar fábricas do mismo dono, do mismo dono. E o único que hai que decir é, a empresa Garavilla comprou Cuca, Cuca tiña recibido unha subvención da Unión Europea, sí. Está proibido trasladar esa maquinaria dende endebilación ao Grove, sí. A empresa se lle comunicou e agora teremos que ir a empresa Cuca a comprobar que esas maquinarias que foron o xeto de subvención con cartos da Unión Europea siguen estando en Cuca. O cal non quere decir que o resto da maquinaria teña que estar. Agora o que lle dixen nun principio, eu respeto a legalidade, respeto as decisións judiciais, hai unha sentencia, habrá que esperar o que digan os juices para Silencio. cumplir esa sentencia. Non me vou a saltar a sentencia. Eu, de que lado estou sempre? Da legalidade, da legalidade. E en cuanto ás perdas dos postos de traballo, hai o compromiso da empresa de manter os postos de traballo. Hai un compromiso da empresa de manter os postos de traballo. E bueno, vostede pon hasta en dúbida que unha empresa gaste cartos en publicidade para non manter unha marca determinada. A min me costa moito traballo creer que cos tempos que corren alguén poide invertir en publicidade nun produto que logo deixa de fabricar. Pero, en fin, xa veixo que vostede ten outros, outros intereses e outras intencións, lle gustan máis que min as algaradas, eu prefiero seguir traballando no despacho e dentro da legalidade. Máis nada, moitas Moitas gracia. gracias. Vamos a ver, eh, señor Fajardo. Señor Fajardo, no caben... ¿Me deis a falar a mí? Vosted estivo no debate e non caben alusións. E, ademais, as alusións, en todo caso, as valora a presidenta. E non vai a ter a palabra. Faga o favor. Non ten a palabra. Non ten a palabra, sino... Señor Fajardo, sente. Señor Fajardo, sente. Señor Fajardo, segunda chama de orden antes non lle dicen o que significaba a terceira. O senta, o lle chamo a orden por terceira vez. Faga o favor. Continuamos coa orde do día. Lle dicen que non tenga palabra. Venga. Faga o favor. Faga o favor. Interpelación do Grupo Parlamentario Socialista por iniciativa da señora Cuña do Campo sobre, sobre o proceso privatizador da sanidade pública de Galicia e a construcción do novo hospital de Vigo. Tenga a palabra a señora Cuña.